O Concello de Boiro recupera de cara a este verán unha das súas actividades turísticas máis demandadas. Trátase da Ruta do Mexillón, suspendida tras a COVID e que agora volve a ofertarse da man de Oceánica Arousa Tours. A ruta consiste en ir a unha batea e explicar como é o cultivo do mexillón aquí da, na zona, porque é un dos nosos motores económicos do Concello. Bueno, explicaremos desde que se pon a mexilla, como se enrolla, despois os procesos que hai que facer de abrir a cría, o desdoble, hasta que ten o tamaño comercial. Entón, bueno, é unha ruta para poñer en valor todo o noso produto local e dar un pouco de visibilidade. Bueno, agora, co tema da degustación, eu penso que vai a ser moi ben, vai a ter un precio de 25 euros persona, os adultos, menores de 10 anos, 15 euros, leva a ruta combinada dunha duración de unha hora e media en barco, máis a degustación. E estamos encantados de estar hoxe aquí, que está esta empresa con esta presentación e de un concello, bueno, pues, de turismo, máis especificamente estamos encantados de que sigamos medrando e de que o noso turismo pues, se poña en valor. Non solamente a nosa ría, que é espectacular, sino que se dé a coñecer dende cero a xente que ven visitar pois a produción do mexillón como fai esta empresa. As saídas desenvolveránse todos os días laborables en horario de mañá, cun máximo de 12 participantes. O remate, o Chiringuito Faro ofrecerálle unha degustación de mexillón da ría no náutico de Barraña. Más allá de lo que conocemos clásicamente, el mexillón al vapor, también hemos intentado hacer otro tipo de platos, vinagretas, pues croquetas, el mejillón tigre y bueno, y un sinnúmero de platos, pues eso, precisamente para demostrar que con lo que tenemos aquí en la ría tenemos una variedad de cosas a nivel gastronómico. Os interesados en reservar praza ou ter máis información sobre a ruta poden facelo a través da Oficina de Turismo de Boiro, a web oceanicarousa.com ou no teléfono 648 45 8116.